Benvidos e benvidas ás noticias. Ven aquí unha noticia de última hora. Hoxe, 12 de marzo, ás 9:23 da mañán, no Colexio da Barquiña, Noia, A Coruña, houbo un accidente. Explosión dun autobús nada máis entrar no parking do centro educativo. Según nos informa, o autobús accidentado é o número 4, donde ian nenos de 3 a 12 anos. A causa non é coñecida, debido ao recente da noticia. Un accidente causando pánico, sen dudas. Ahora mismo vou pasar ao meu compañeiro Alex, que vai entrevistar a algúns dos afectados. Paso contigo, Alex. Moita forza. Moitas gracias, Marta. Bos días a todos. Estamos aquí no Colexio da Barquiña, que estamos cos afectados por esta tráxica explosión do autobús. Imoslle preguntar como foi esta tan mala experiencia. Pois o autobús iba en marcha e estábamos escoitando uns ruidos moi raros no motor. E pois, de repente, explotou. E todos puxámonos moi nerviosos e dándole golpes aos cristales para poder sair. Pero non fomos capaces. Eu son un dos afectados e rompí un brazo. E agora vamos a preguntar, entón, que lle fixo esta explosión do autobús? Pois, bueno, eu tuve un accidente moi grave. Fíxeme unha ferida na cabeza moi grave. Cada vez vou a mellor, pero estou moi mal. Bueno, pasamos a conexión. Moitas gracias por pasar a conexión, Alex. Sin duda un accidente bastante malo. Nos informan que hai máis entrevistados que vamos a entrevistar ahora mismo. Pasoche contigo, Alex. Entrevistas. Bos días de novo. Agora estamos na Barquiña e atopámonos cas nais destes pobres rapaces. Como foi a vosa experiencia de ver os vosos rapaces así? Foi unha experiencia moi triste. De repente estábamos marchando e, de súpeto, explotou o autobús. Vimos así os nenos e... Tranquila, non pasa nada. E a ti, así, que foi o primeiro que pensastes ao ver o teu rapaz cun brazo así roto? Bueno, quedámonos aquí consolando a estas pobres nais e pasamos conexión ca miña compañeira Marta. Sen duda, vamos a apoiar moitísimo as familias. Todas as nosas condolencias de parte de todo o equipo. Bos días, última hora deste Noia. Unha árbore centenaria case cae e destroza o Colexio da Barquiña. Aquí estamos en directo no Colexio da Barquiña e vamos a pasar ao noso compañeiro José. Cal foi a última hora? Ola, boa, Xoel. Pois a verdade é que sí, estamos aquí no Colexio da Barquiña e como podemos observar, estamos vendo un árbore centenario que acaba de caer por culpa dun tornado. Con sorte, os nenos da Barquiña estaban na clase, así que tuveron moita sorte. Bueno, desde aquí, pecho conexión e volvemos outra vez á Televisión de Galicia. Moi ben, moitas gracias, José. Bueno, como vemos, é bastante impactante. Por aquí estánme dicindo que José xa ten entrevistados. Vamos a pasar outra vez con José. Ola, boa, Xoel, de novo. Pois a verdade é que teño aquí uns afectados, tristemente. Como te chamas? Juan. Tania, Daniela. Bueno, pois vamos a facer unhas preguntas a estes pobres afectados. A ver, en ese momento vos en onde estabades, vais ou menos? Na clase. Na clase, sí. Eu sou unha veciña do colexio, estaba en frente. Ah, ti eres unha veciña. Ti vivías en frente do colexio? Sí. E que sentistes en ese preciso momento? Pois, vin caer o árbol, fixo moito ruido. Fixo o árbol. Caer, cando cae, Cando que ruido fixo? como... Cando cae. É como... É que ruido fai cando cae? Vale. Bueno, e vos en onde estabades en ese momento? Dando clase. Sentistes algún... Sí, un temblor. Moi grave. Bueno, a verdade é que isto é unha tristeza. Con sorte, os nenos non saíron afectados, pero en ese momento tiñedes recreo, verdad? No, estamos en clase. Despois do recreo. Xa terminaron o recreo. Ah, xa terminaron o recreo, entonces fora despois do recreo. Sí. Mais ou menos a que hora fora? 12:50. Sí, por aí. Por aí. Bueno, pois damoslle moitas forzas aos afectados. Chao. Venga.
Barquiña. Hoxe temos unha noticia increíble. Din que Vega e Hugo son mozos. Será verdad? Nos conectamos co reporteiro. Gracias, Tais. Estou no recreo donde todos falan de Vega e Hugo. E que sempre xogan xuntos. Vamos a ver que opinan sus amigos. Está vindo o tobogán. Eu vimos na caminar compartindo unha galleta. Seguro que son mozos. Esto se pone interesante. Vamos a falar con Vega e Hugo. Vega e Hugo, ¿es verdad que sois mozos? No, solo jugamos juntos. No. Sí, somos amigos. Sí, somos amigos. Contamos con un equipo de expertos investigadores. Se investigamos y tenemos una respuesta. Vega y Hugo no son mozos, son mejores amigos. Jugar juntos no significa estar enamorados. Ya sabemos la verdad. Vega y Hugo son grandes amigos. Un besito. Esto fue todo en Salseo Barquiña. Vémonos en próximas noticias. No sé, no se puede contar. Como o ¿qué es eso? Según la Biblia, ¿qué entera? Que por el día se delta, por la noche sairá. Son muy hedondos. Salen muy pronto, de tarde me escondo. ¿Qué son? Azul y verde son, único con agua vida. Alrededor del sol, gira que te gira. ¿Qué es eso? De baloncesto a Santiago. O equipo gañou por moitas canastas. O xogar no Roi Pazo Freire foi o que máis canastas meteu. Apóstoles do fútbol sala o domingo vai a xogar un partido contra o Burela. Outro equipo galego da Liga. Vai a ser un derbi moi emocionante. As entradas xa están á venda. Chegou o momento de falar do tempo.
Empezamos enseñándonos estas fotos aos nosos espectadores. Saleta, envíanos esta foto da Ponte de Afonso. Aquí vemos a Ponte de Afonso en un día solleiro, pola tarde. Sen nubes de altas temperaturas. Esta é a iglesia de Navia de San Martiño. De ver estas imaxes, imos coñecer a previsión do tempo para mañá. Esperamos sol na provincia de Coruña e o resto nubes. Aquí vemos as temperaturas e a máis alta en Ourense con 24 grados. Agora vamos ver que sucederá nos próximos días. Mañá baixará a temperatura, pero aínda tendremos sol. Venres seguirán baixando as temperaturas, pero tendremos nos días baixas sol. Sábado chega a chuvia, pero suben as temperaturas. Como vedes, a situación é moi inestable. Irémoslo controlando según pasan as xornadas. Neste mapa de España vemos os efectos do anticiclón, coas temperaturas máis altas no sur. Agora conectamos cos nosos compañeiros polo mundo. Que frío vai na Antártida! Que calor! Ata aquí o tempo de hoxe. Ata mañá!